Os concelleiros de Cultura, Antía Alberte e Festexos, Francisco Suárez Puerta, foron os encargados de debullar máis polo miúdo a programación do Entroido deste ano. A música terá un protagonismo especial, con actuacións a partir do día 9 de distintas charangas, tanto polo casco urbano como tamén polas diferentes parroquias. A idea de ter todo este volumen de charangas é facer que a xente non este concentrada nun único punto, sino que todo o Entroido discurra por todo o que é a hostalería de Ribeira e desa forma impulsar esta festa e recuperar a forza que tiña fai tempo e que agora que volve a ser festivo local intentar volver a situala dentro do mapa da comarca e que teñamos o Entroido que nunca debimos deixar de ter. Non faltarán tampouco os espectáculos infantís, con actuacións de monicreques, o tren do Entroido ou o tradicional concurso de disfraces, na carpa que se instalará no Malecón o sábado día 10. Pero sen dúbida un dos días fortes será o luns de Entroido, aproveitando que o día seguinte será festivo local. Ese día terá lugar o concurso de disfraces para maiores, no que se repartirán máis de 2.300 euros en premios. Aproveitando xa, que temos o martes festivo, pois imos a facer xa o tradicional concurso de disfraces para maiores de 18 anos. Esta vez aumentaremos o seu horario, comezará o concurso ás 12 da mañá, para quen queira ir tomar o vermú xa disfrazado e rematará ás 4:30 da madrugada. Co cal, animovos a todos e a todas a disfrazarvos, enjalanarvos e presentarvos a este concurso, no cal se repartirán máis de 2.300 euros en premios nas categorías individual, parella, trío e grupo. O martes 13 celebrarse tamén o tradicional concurso de murgas, comparsas e carrozas. O martes día 13 é o festivo local e vai a ser un dos eventos máis destacados como é o concurso, desfile e festival de murgas, comparsas e carrozas. Temos que dicir que está aberto o prazo aínda ata o luns 5 de febreiro, co cal, por favor, animar a todas as entidades da zona, facer un chamamento que se anoten xa, porque se van a repartir 3.000 euros en premios nas distintas categorías e outros 3.000 euros en gratificacións só por participar. A programación do Entroido en Ribeira chegará ao seu remate o mércores 14 co enterro do Felipe, unha xornada de gran tradición na localidade e que este ano virá ademais cargado con algunha que outra novidade.